descubriu dunha vez foi faraón cando os egipcios mandaban e agora o bruxo escara vai tras del noite e día, pero ten 4 guardiáns para protexer a súa vida. Entran as momias, son bellas como andar de pé. Entran as momias, protexen sempre a Ramsés. Entran as momias, e polo mundo adiante van. Entran as momias, os 5 xuntos contra o mal. Entran as momias, son bellas como andar de pé. Entran as momias, os protectores de Ramsés. Entran as momias, e contra as caras loitarán. Entran as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están. O cristal con que se mira. O peirao do pescador é un dos sitios máis fascinantes de San Francisco. Así era como se compraba antes de que houbese supermercados. O barullo da multitude, o bulicio do mercado, a vista, o son... O cheiro! Ai, por que non imos ao centro comercial? Aonde? A ti o que che pasa é que non te decatas de que foi o pasado o que fixo de nós o que somos hoxe. Paréceme que sí que me fago unha idea, señor Huxley. Incluso é moito máis do que ti pensas, Príncipe Ramsés. Máis do que ti pensas. Vaya, parece que imos ter algunha brátema hoxe. Nada ao que lle haxa que ter medo. Ide marchando con coidadiño. Non teñades medo, rapaces. Ainda que pensando, mellor, que medo! Vamos, Jacal! Vamos! Por que o vas dicir ti se nos podes pagar a nós para que o digamos? Ramsés está en perigo. Marcho daqui! Marisco. Por que lle terán tanto medo a unha brétema de nada? Responde iso a túa pregunta. ¡La forza de Ra! Non nos podemos ferir. Tampouco eles nos poden ferir a nós. Estou de acordo. Son espectros, meten medo, pero non fan mal. Pero que nos invocou? Paréceme que imos encontrar a resposta aí arriba.
Recordade que os espíritos non vos poden facer nada. En teoría, polo menos. Fuxe, espírito, vaite daqui. Remuiño da esencia da brétema. Eu invócote. Chantra. Non tes mellores cousas que facer que asustar turistas. Sempre che gustou estragar as festas, Raz. Impresionante. Pero a que veu todo isto? Oida que esta estatua non lo diga. Non te tenses demasiado por isto tampouco, Raz. Intento encontrar algunha pista sobre a estatua que deixou Chantra, porque ten que ser importante. Espera. O mellor aquí... Non. A ver, ten que valer para algún propósito, senón para que a había levar Chantra con ela. Ai, Raz, sei que non o sabes. Os gatos sempre quedan quietos observando, esperando polo momento de atacar. Sí, aquí está. Os ollos son ventás, e as ventás, portas de entrada. Que significa iso? Estou... É dicir, non estou seguro aínda. Os pergameos antigos son como as guías das vosas gravadoras de contos. Como as instruccións dun vídeo. Sí, sabes que pon algo importante, pero non o dou entendido de todo. Gustaríame quedar, pero teño que ir cear con mamá. Vale, xa sigo eu traballando. Sabes, cando me bloqueo estudando, durmo un pouco antes de atacarlles aos libros. Sí, se cadra un descanso aclara máis ideas. Pero aconselloche que teñas cuidado con iso de atacarlles aos libros. Os papiros rachan facilmente. Hei, non ter en conta. Ata logo, Raz. E logo ti non o sabes, Katy, que a curiosidade matou o gato. Esta noite, Raz, a vinganza vai ser miña. Toma, leva isto. Despois has ter fame. Tía, és boa demais comigo. Isto que é? O teu fillo insistiu en axudarme coa tinta. Sodes dous vos demais. Alguén ten que ser bo. Ti sempre miras por todo o mundo, non sendo por ti mesmo. Jackal, o meu home. Tía! En serio que és ti? Son eu, Jackal. Crucei a porta oeste para encontrarte. Esperei tanto tempo, Jackal. Ti onde debes estar é no outro lado, comigo, a tua muller. Non neste mundo tan extraño. Xa o sei, pero a miña obriga está protexendo o príncipe Ramsés. E que foi da túa obriga comigo? Síntome moi só esperando por ti, Jackal. Perdinte unha vez, non podo soportar perderte outra. Bótote de menos. Tía, espera! Volva aquí! Un menos. Untando a carne cada 15 minutos.
como o rinoceronte asado de mamá. Desde logo, tiñas que mirar un pouquiño máis por ti, meu fillo. Mamá! Ti mira como estás. Non tes máis que a pele e osos. Muller, son unha momia, mamá. Nin momia nin nada. Tes que comer. Come. Oh! Come. Come. Mamá! Mamá! Debía de estar soñando, pero na vida me recendeu un soño tan ben. E agora teño fame. Terei que me conformar cunha hamburguesa. Está boa, pero non tanto como o rolo de orella de elefante da mamá. Esa sí que é comida caseira. O camiño cara ao corazón deste home pasa polo seu estómago. Nefer, és ti, de verdade? Kena. És unha muller. Por que non mo dixeches, Nefer? En realidade, chámome Nefertina. E tiña medo. O único que quería era guiar os carros. A min puidechesmo dicir. Éramos amigos. Ou era mentira tamén? Non podía dicir a verdade. Non sen renunciar a todo o que conseguira. Non aceptaban que unha muller era quen de facelo. Non me deixarían guiar un carro nunca máis, aínda sabendo que era a mellor. Se tiveras coraxe, podíalos facer cambiar de opinión. No sitio de vivir es unha mentira. Pensa nas mulleres que viñeron despois de ti as que lles puideches axudar, pero tiveches medo. Medo. Tiven medo. Debín intentar que aceptasen que unha muller pode facer o que fai un home. Por fin, Ra. Estamos ti e máis eu sós. Armón! Raz! Rapaces! Hola, Jacal. Onde van os outros? Noutro sitio, príncipe, esperando por ti. Esta noite é especial. Chegaches a un punto de inflexión no teu adestramento. Están te esperando para celebralo. Pois Raz non me contou nada antes. Claro que non, porque é unha... Como lle chamas ti? Unha festa sorpresa. Ai, que ben! E por que me quita o amuleto? Esta noite, príncipe, imos che entregar un amuleto novo como símbolo dos teus progresos. Chantra, non podo. Teño unha obriga. Non é que me estea volvendo na túa contra. Simplemente teño que seguir coa miña vida. Dixéchesme que era a mellor alumna que tiveras na vida. Poida que, incluso máis ca iso, o príncipe Rapsés é o meu alumno agora. Teño que obedecer as ordes do faraón, aínda que o corazón me ordene quedar. Vas pagar por isto, Raz. Acabará a túa vida convertido nun home decrépito e solitario. Non! Vaya soño! Non sei por qué, pero penso que este non era a clase de descanso ao que se refería o príncipe Rapsés. Pero que é isto? Rapsés nunca deixaría o seu amuleto. Xa sei. Chantra. Quédache outra cousa que aprender para completar o teu adestramento, príncipe. Sí, e cal é? As aparencias. Poden enganar, rapaz. Chantra! O amuleto! Enganáchesme! Sí. E fíxeno bastante ben, non? Ei! Non é un plan moi orixinal, pero ti, rapaz, es un engado excelente. Deixei unha pista a Raz. Se é a metade de feiticeiro, que penso que é, hate vir buscar. Eu estarei esperando. Non, isto non está ben.
Veña, baixa daí, gata sagrada. Non ves que estou ocupado? Que é o que pasa agora? Acaso a estatua... A estatua? Pois claro, os ollos son ventás e as ventás portas de entrada. Chantra utilizou a estatua de porta para entrar na esfinxe. Ah, moi ben, michiña. Se ela veu neste sentido, debería ser capaz de inverter o fluxo de enerxía e dar chegado ata ela. Coa forza de Ra! E logo como tardaches tanto, Ra? Perdes facultades. Deixa marchar o príncipe Rapsés, Chantra. Ti que eres mamín. Que nobre pola túa parte. Pensei que non permitías que un alumno significase tanto para ti. Quérolle a ese rapaz como se fose o meu fillo. Pois esta noite vai quedar orfo. O mellor non son máis ca un mestre de escola, Chantra. Pero sei un truquiño ou dous. Toma, príncipe. Chama polos outros. Yakal, Harmón, Nefertina. Tiven un soño rarísimo. A miña muller estaba... Miña nai. Ese tipo que... Ei, isto que é? O príncipe está en perigo. Es un parvo, Ra. A brétema non era nada. Unha distracción. Deixei a estatua a propósito. Sabía que non te resistirías a levala contigo para estudala. A túa curiosidade levoume dereitiña a ti. Réndete, Raz. Non é rival para mí. Rápido, príncipe. Témola xusto detrás de nós. É inútil, príncipe. Ameite unha vez, Raz. E agora vas pagar por iso. Nunca me amaches, Chantra. Amaba o poder que as miñas ensinanzas che podían dar. E que clase de poder é ese? Ti nunca amaches nada, Raz. Non sendo os teus libros e os teus trucos patéticos. Niso enganaste. Sí que me enamorei dunha alumna que tive. Non me amaches nunca, porque senón non me abandonarías. Sí, dunha vez sentínme atrapado pola túa beleza, pero a beleza depende do cristal co que se mira. E agora estou te vendo como és en realidade. Non te podes enfrontar ao que son en realidade. ¡Ah! Por fin, Raz. Chegou a hora da vinganza. ¡Ah! ¿Ah? Ti non és miña nai. Arrear, estopa! Adeus, Raz. Outra vez será meu amor. O feitizo de Chantra fíxome reflexionar. Hai tantas cousas que cambiaría se tivese oportunidade de facelas outra vez. Non debemos perder o tempo lamentándonos. Non podemos cambiar o pasado, pero podemos aprender del. Sí, pero gustoume moito ver a mamá outra vez.
Aínda se me acorda o seu estufado de hipopótamo. Pois, eu teño a esperanza de non volver ver o meu amor perdido nunca máis. Ti tranquilo, Raz, todo o mundo pasa por unha ruptura mal levada. Xa, és moi sabio para ter os anos que tes, príncipe. Presdía un rapaz que un segredo descubriu. Dunha vez foi faraón cando os egipcios mandaban e agora o bruxo escara vai tras del noite e día. Pero ten 4 guardiáns para protexer a súa vida. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, protexen sempre a Ramsés. El ten as momias, e polo mundo adiante va. El ten as momias, os 5 xuntos contra o mal. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, os protectores de Ramsés. El ten as momias, e contra as cara loitará. El ten as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están.